Benvidos, benvidas á sexta edición da entrega de premios Meixinos e Meixinas. Porque hai que celebrar, porque hai que sorrir, porque hai que divertirse. Fantasma eres tú cuando andas por ahí, ni me reconoces de frente a ti. Y anoche estuve yo mirando tus fotos, quisiera que me digas si piensas en nosotros. Llevo ya mucho tiempo buscando una aventura, quiero que me regales un viaje por tu cintura. Quiero tu cuerpo, dame tus labios, pero nunca me olvides si el destino te cambió. Quiero tu cuerpo, dame tus labios, pero nunca te olvides si el destino te cambia. Aún recuerdo como tú besas, me volvías loco de la cabeza. Dime qué te cuesta, dame una respuesta. Si yo sé que al igual que tú también me piensas, siempre detrás de ti yo estoy. Y si tú me llamas rápido voy, no hay ningún éxito como tu May. Dime si tú May te vas conmigo hoy. Y si me dices que no, yo te conozco. No hay ningún así como tu May. Dime si tú May te vas conmigo hoy. Llevo ya mucho tiempo buscando una aventura, quiero que me regales un viaje por tu cintura. Quiero tu cuerpo, dame tus labios, pero nunca me olvides si el destino te cambió. Quiero tu cuerpo, dame tus labios, pero nunca me olvides si el destino te cambió. Na, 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 na. Coa música de Miguel Caldas e a interpretación da banda da Bertula, poñémonos en marcha. Boa tarde a todos e a todas. O luns comezamos as obras para ampliación deste auditorio. Boa tarde, alcaldesa Marta Giraldez, membros da Corporación Municipal, veciños, veciñas, denveis, benvidos, benvidas á sexta edición da entrega de premios Meixinos e Meixinas. Porque hai que celebrar, porque hai que sorrir, porque hai que divertirse. Está o mundo para poucas cousas. E lembrade que esta é a sexta edición, que isto comezou en xaneiro de 2020 e 2 meses despois. Chegou un 14 de marzo, sabedes onde estabades? O 14 de marzo de hai 6 anos. Estábamos todos pechados e durante un tempo nos privaron da nosa liberdade. Dixos aquilo de que vamos a salir mejor de la pandemia, vamos a ser mejores personas. Vou poñer en dúbida esta posibilidade. Hoxe facemos a Festa dos Meixinos e as Meixinas, que é seguramente a gala máis singular, pintoresca e peculiar que pode ter un concello. Aquí non se premia o mellor, a mellor, o primeiro, a primeira. Isto é unha mistura de cultura,
de deporte, pero sobre todo é unha ensalada de sociedade, de inculcar os valores os que veñen por detrás, de que os importantes é a xente anónima. Os premios son a xente que colabora, boa xente, a xente encantadora de Meis, historias maravillosas, experiencias tremendas, vidas de película, de serie de Netflix, seguramente van a desfilar por aquí, por este escenario. A primeira das persoas que vai aparecer neste escenario é unha muller que chegou de Valencia a Meis, que se quedou para sempre, sendo de Valencia, co seu home, hai 58, 59 anos, fundou un grupo folclórico chamado O Trevo. O primeiro recoñecemento desta sexta edición da Gala dos Meixinos e das Meixinas é para Carmela Núñez García. Yo me llamo Carmen Núñez García, todo el mundo me conoce por Carmela. Cuando vinimos para aquí, para Moseiro, pues las vecinas mismas, ¿por qué no montamos algo para la niñita, para bailar? Y montamos el grupo Trevo. Estuvimos 25 años luchando con el grupo. Murió mi marido. Y yo ya, una vez que murió mi marido, ya no quise seguir. Y bueno, y el grupo lo cogió Mari Carmen Ferro, ¿sabes quién es, no? La mujer de Ferro. Lo cogió ella. Dice, bueno, si tú no quieres seguir, seguimos nosotros. Nosotros recorrimos Portugal y recorrimos por aquí la provincia también, casi todo. Y bueno, y hacíamos viajes, los dineritos que ellos ganaban, pues íbamos una vez a Madrid, otra vez fuimos a Castellón, donde estaba por Aventura. Y así venían los niños, los padres que podían, y así. Estaban las pequeñas, después estaban las de 8 años, hasta 10, 12, 14, 12, hasta 14 ya no estaban. 14 ya iban para otro grupo. Después estaban las te he dicho, las de 8 o 10 años, después las mayores, mayores también eran unas poquitas. Músicos serían 6 por ahí, 6 o 8. Pues nada, dar las gracias al ayuntamiento, sobre todo, que se portó muy bien con nosotros, siempre nos dio ayuda, y las casas comerciales también. Y, pues, sí. Entrega este galardón Manuel Muñoz, concelleiro de Cultura e Deportes do Concello de Meis. Recollo Carmela Núñez García. Bueno, dúas cousas. Nótase que Manuel e Toño están indo a CrossFit, levan un par de días indo a CrossFit, están fortes. Que tal, Carmela? Amún, Carmela. Abún. Amún. Abún. Non é como decides en Valencia? No. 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 Tú eres de Valencia, Valencia? No, yo soy de Melilla. Ah, de Melilla, dixeronme que eras de Valencia, de Melilla. En Valencia está mi familia. O sea que Esteban, en lugar de ir a hacer la milla a Melilla, viniste tú para aquí. Sí. Pero para venir para aquí nos casamos primero, ¿eh? Sí, así me gusta, con papeles y con seriedad. Exacto. Y como una persona que viene de Melilla, monta un grupo folclórico de música gallega. De música gallega, sí, señor. ¿De quién fue la idea? Pues mire, muchos de los vecinos y sobre todo de Rosa, la del malagueño. Rosa, la del malagueño. Fue la que me dijo, ¿por qué no buscamos y hacemos un grupito de baile? Digo, cuando tú quieras. Y empezamos y ahí. Ya me empieza a sonar Mari Carmen Ferro, Rosa, la del malagueño.
Eres un libro abierto, Carmela. Sí, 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 sí. Bueno, ¿y de mayor qué quieres ser? Soy vieja ya. ¿Qué va? Eres experimentada, que es diferente. No, no, soy vieja. Mira, tenemos otro regalo para ti. Sí, vienen por aquí tus niños y tus niñas. Esta é unha representación dos nenos e nenas de Meis e da súa contorna que acompañaron a Esteban e a Carmela na creación do Trevo. O Trevo é un grupo que chegou a ter 69 integrantes durante 25 anos baixo a supervisión de Esteban e de Carmela. Subide todos para a foto e vou que os saltos se poñan por detrás. Rodeamos con cariño neste momento emocionante a Carmela, a que se reconoce ese maravilloso traballo realizado á fronte do Trevo. O grupo folclórico Trevo, un dos grupos folclóricos de referencia en Meis, un grupo con relevancia, con señorío e con prestixio. Si todos vades a darlle un bico, igual rematamos mañá, pero non temos presa. Non temos ningunha presa. É normal. Un bico por cabeza, si é posible. Carmela, como te quieren, eh? Algún bico máis? Pois abrazala, abrazala. Abrazala moito. Moitas gracias ás que formaron parte, os que formaron parte das categorías inferiores do Trevo. Gracias, Carmela, que todo vaya de maravilla. Sempre nos recordo o Trevo. Hai integrantes antigos do grupo Trevo que tamén van ao gimnasio, van a comprobar agora. Os grupos folclóricos son de moita forza. Non me tiréis, dice Carmela. Cuidado cos nervios. Grande Carmela, último aplauso para Carmela. E grazas a todos os componentes históricos do Trevo. E o segundo premio, o segundo recoñecemento nesta sexta edición dos Meixinos e Meixinas é para unha familia que sempre ten abertas as portas da súa casa. A familia Díaz Buceta. Bueno, eu son Rosa Buceta, da familia Díaz Buceta. Empezamos, bueno, cando foi que viñamos para aquí, pois Rafael tamén logo xa comprou os camións e fixamos o galpón de atrás, e cando facía falta para as cousas que había aquí para San Benito, para iso, pois vaciámos o galpón dos camións e usábase para o que fixera falta. E, bueno, despois co dos callos empezáronos a facer nun grupo. E tamén axudamos en todo o que pudemos. Axudar iban todas as mulleres daqui da feira. Que non íamos nos solos, iban todas as mulleres. E, bueno, e despois en todo o que había, en todo o que se podía facer. A raíz de vaciar o galpón e desde o segueu para diante, empezáramos a cortar o pan aquí. E viña entre a louza, para o día dos callos, traían a louza, a empresa esa que as traía, e viñan todos os anos e ocupaban o galpón para iso. Bueno, embotellaban o viño aquí,
En fin, fixemos todo o que pudemos, como a moitos veciños que tamén aquí cooperaba todo o mundo. Sí, bueno, axudamos en algo máis tamén, cando foi da carreira de Leo, dos eventos que fan aquí todos, deixámoslo o galpón para que lle faga falta, en fin, para todo. De momento nós estamos contentos con eles, eles seguramente tamén están contentos con nós. Bueno, pois agradecemoslle moito ao Concello este agradecimiento por eso que se para outras cousas fan falta, se poden acordar de nós que se acorden, pero, en fin, nós estamos aquí de momento para o que faga falta. Este é o exemplo que simboliza a natureza dos premios Meixinos e Meixinas. Unha familia que colabora co Concello, que se entrega ao Concello. Eu propoño que a partir de agora o galpón da familia Díaz Buceta sexa o centro loxístico de Meis. Entrega este premio Marta Giraldez, alcaldesa de Meis, recólleo a familia Díaz Buceta. Podedes subir todos, Podedes subir todos. Aquí chega a líder do grupo, que é Rosa Buceta. Imagino que os Díaz Buceta serán os fillos e fillas, xenros e noras. E entrego o premio Marta Giraldez, alcaldesa de Meis. Bueno, Rosa, quedamos entón en que a casa dos Díaz Buceta é o parque de atraccións de Meis. Bueno, pois hasta ahora foi no que se pudo, fixose sempre, deixouse pouco. Unha curiosidade, deixando todo a vosa propiedade para a Festa dos Callos, deixarán os organizadores algunha pota, digo eu. Algúnha pota de callos? Pois si, nós tamén nos comemos, claro. Sí. Están buenísimos, Seino. Eu fui un pregoeiro da Festa do Callos hai moitos anos. E a vosa casa está aberta permanentemente, non? Bueno, cando é do San Benito, sí, xa, cando é do San Benito, dos Callos, da carreira de Leo. Son, eso, as cousas que se fan aquí, pois, levan o mando do portal, entran e salen cando queren. Pois que non falte nunca esa hospitalidade e ese agradecemento a vosa familia. No que poidamos, estamos aquí. Moitas gracias a familia Díaz Buceta. E o terceiro premio tamén é para unha historia moi chamativa, a historia dunha empresaria, emprendedora, que non tivo a fortuna que merecía, que rematou ese periplo empresarial, pero que tivo a ben no último episodio desa carreira productiva facerlle un regalo moi precioso, moi agradable, moi positivo, de moita necesidade ao Concello. É Arantxa Abal Freiría. Eu son Arantxa, inda que actualmente non vivo aquí no Concello de Meis, vivo en Cambados, pero as miñas raíces son de Meis. Meus avós actualmente sí que viven aquí en Meis. Bueno, o motivo de que eu este hoxe aquí é pois porque fai 4 anos abrí unha papelería en Cambados, Sueños de Papel, pero por circunstancias tiven que cerrar. Durante o verán do 2025 fixen unha liquidación, pero sobrou moito material. Dun principio pensei que non era tanto, pero facendo despois reconto, pois era unha cantidad bastante económicamente elevada. Pensando que podía facer con esa mercancía, porque eu non tiña un espacio onde poder guardala, nin a iba a vender de maneira online posterior, nin tiña un lugar onde guardala que non se me estropeara. Entonces, bueno, dándolle a cabeza, pois ocorreuseme poder doala. Puxeme en contacto con Marta, porque de boa man sei que o Concello de Meis pois iba a ter boa man desa mercancía, ben por familias que o necesitasen ou ben para facer os cursos con persoas maiores e demais que fan.
E a partir de aí, pois Marta puxomo moi doado. Eu non tiña maneira de traer todo ese material aquí ao Concello, pero o día que eu lle dixen e a hora que eu lle dixen, apareceu un traballador do Concello cun vehículo, cargaron o coche e truxeron a mercancía para Meis. Todo isto, ao final, pois, o peche da tienda de Sueños de Papel, pois, como moitas entrevistas me fixeron en diferentes periódicos, foi agridulce, non? Porque unha vez que a mercancía chegou aquí, Marta fixo unha publicación nas redes sociais. Eu non pensei que iso iba a ter o alcance que tuvo. Chamaronme de La Voz de Galicia, de Faro de Vigo, Telecinco Digital, fixeronme unha entrevista en Radio Arousa. Todo co fin de saber o motivo, non? Pois, bueno, tristemente foi por un peche dun comercio que se abriu con moita ilusión fai 4 anos, pero saber que ao final o peche foi pois axudando a moita xente, pois foi máis sinxelo de baixar a verxa. E, bueno, agradecida de que me nomeen pois Meisina do ano. Entrega este premio Estela González, concelleira de Meis, recolleu Arantxa Bael Freiría. As persoas como Arantxa merecen que a vida lle sorría e lle vaya ben. Que tal che vai a vida agora, Arantxa? Moi ben. Sí, estou traballando actualmente e moi contenta. E moi tranquila. O sector de librerías, papelería... No, nada que ver. Estou nunha tenda de roupa de corsetería e lencería. E vai che ben. Estou moi contenta. Tamén me dixeron que os domingos animas o xil. Sí. Súfrese máis animando o xil ou na librería de Cambados? Ai, é difícil. Como autónoma... Eres consciente dese detalle solidario de veciña exemplar que fixeches, non? De que moitos nenos, moitas nenas de Meis pois teñen material que chegou de balde ás súas casas e que levan o ADN e a firma de Arantxa. Bueno, fixen un pouco como decía no vídeo, pois porque eu non tiña un sitio onde guardar toda esa mercancía que non se me fora a estropear. Pero non podía ser noutro sitio que no Concello de Meis, porque fan boa man del. Moitas gracias, Arantxa. Que todo vaya de maravilla. Gracias. Arantxa, a familia Pedrancha e Carmela foron os primeiros convidadas desta gala. Ladrón de paz, campo de mina para mi sensibilidad. Playboy, un campeón, gasta el dinero que tiene también el que no. Él es tan encantador, estrella de la sin razón, un espejismo, medalla olímpica de oro, el más cabrón. Tienes el podio de la gran desilusión. La decepción total rompe corazones nacional, un terrorista emocional, el mayor desastre mundial. Es una perla, nadie se fía, es una perla, una de mucho cuidado. El rey de la 13-14 no sabe lo que es cotizar. Él es el centro del mundo y ya después lo demás quedará. Por fin vas a psicólogo también pediatra, pero de
¿de qué te sirve? Si siempre mientes más que hablas, te harán un monumento a la deshonestidad. No me das pena, quien queda contigo se drena, siempre se autoinvita, si puede vivir en casa ajena. Red flag andante, tremendo desastre, dirá que no fue él, que fue su doppelganger. Bueno, claro, no referirse a él como un icono, sería para él una narrativa reduccionista, ¿me entiendes? Nunca le prestes nada, no lo devolverá. Su bala perdida es su especialidad. La lealtad y la legalidad es un idioma que nunca entenderá. Su masterpiece, su colección de obras, las ayuda que la recalcará. La decepción local rompe corazones nacional, un terrorista emocional, el mayor desastre mundial. Es un perro, nadie se fía, es una perra, una de mucho cuidado. Esta é a espectacular voz de Mercedes Tilbe, que nos acompañou con lembranzas na alguna edición de galas anteriores. Ela e Miguel Caldas son hoxe os acompañantes do Grupo Bertula. Mais recoñecementos. O que ven agora é como unha ventá aberta a esperanza. Estamos nunha sociedade chea de tiktokers, de influencers, e de repente en Meis aparece unha rapaza que escribe. É para festexarlo. Miriam Canda Mayo. Hola, son Miriam Canda Mayo. Meu amor pola literatura e por escribir ven do meu abuelo. El desde que eu son pequena sempre estuvo escribindo, sempre viña con libros novos, sempre escribía poesía. Entón, eu veño dunha casa na que ler e escribir é parte do día a día. Cheguei a publicar un libro gracias a que a miña nai pasoume concursos por Facebook, por internet, e animoume a presentar miñas obras porque ela dicía que tiña talento. Entón eu fun quedando terceira, segunda, hasta que gañei un concurso no que o premio era sacar un libro con outros 10 autores, un crowdfunding chamado A venganza de Ofelia. E de aí o premio aos 2 mellores autores era sacar un libro en solidario. Entón eu decidí sacar un libro de poemas porque a poesía para min é a maneira máis bonita de expresar o que un sinte. Moitas gracias ao Concello por este galardón e moitas gracias por acordarse de min. Entrega este premio Manuel Muñoz, Concelleiro de Cultura, director da Bertula. Recolleo talento puro, Miriam Canda Mayo. Que fermosa frase, Miriam, a poesía é a mellor maneira de expresarse. Dicir o que un sinte. Mais poesía que literatura? Sí, a poesía é o mellor que hai neste mundo. Tes feito un tema de poemas que é unha mensaxe para... Sí, é un mensaxe para todos esos que nos sentimos en algún momento mal, todos esos que pasamos por unha depresión ou que sabemos o que son os problemas. E o que escribiches despois cando o tema do crowdfunding, como se chamaba? La venganza de Ofelia. La venganza de Ofelia, que era unha bella amiga túa da infancia. Era de relatos de terror. De terror.
Sí. Da poesía ao terror hai 2 kilómetros. E con que estás agora? Que tes na cabeza? Teño pensado sacar outro libro dedicado ao meu abuelo que faleceu fai pouco. Como se chamaba o abuelo? Manolo. Un aplauso para Manolo. Manolo é o inspirador de Miriam, non? Sí, sempre o foi. El foi quen me enseñou que era poesía, el subía todos os días con poesías e sempre... Estás estudiando? Sí, estou sacando cuarto da ESO ainda. Está na cuarto de eso. Sí. Non digo, como mellor, é poeta, digo, estou facendo químicas. Non cadraba moi ben, pero bueno, cuarto de eso. Pois Miriam, que che vaya moi ben. Gracias. E gracias porque con tanto influencer, tanto tiktoker, eu particularmente estou un poquinho aburrido. Sí. Hai máis vida. Sí, os libros son o mellor que hai. Lean e viaxen. Sí, exactamente. Será todo mellor. Moitas gracias. E agora, dous artistas de Meis. Dous dos grandes artistas de todos os tempos de Meis. Don Manuel Vázquez e Isidoro Dios. Eu chamo Manuel Vázquez Sabarís. Ese é o nome e apellido de... bueno, como era. Pero, cando tiña 14 anos, empezaba xa a andar ás mozas, e as mozas veu unha chaqueta de Buenos Aires que tiña as listas blancas e negras como os caraballos, e puxeron os carabillos, os carabajos, caravellos, carabajo, e así foi toda a vida, os carabajos eu, e tomar por tú que aguantar ese nombre toda a vida. Agora conocemos máis por os caravellos que por nombre propio que teño. Toda a vida chamamos así. E, bueno, despois eu traballando no carpinteiro, primeiro traballei na canteira, de canteiro con meu pai. Traballaban para a canteira, pois ganaba un peso, 5 pesetas con el, eran 5 pesetas, ele ganaba 5 pesos, eran 6 pesos que ganamos os dous, entonces non é... bueno, para manter os meus irmáns, éramos 5 irmáns. E resulta que despois eu levei un golpe na canteira e non quixen saber máis da canteira. Dixen que non iba á canteira a nada. Fun ás piñas, fun ás landras, un podía traballar como un esclavo, pero nunca quixen ir máis para a canteira. E despois aprendi a carpinteiro. Aprendi a carpinteiro, tiña que, o que me colleu a traballar eran baliñas a 8 kilómetros da casa. Ano e medio, traballei ano e medio, a andar seguido 8 kilómetros. Estuve traballando con Domínguez Arca, un que tiña unha carpintería en Rubiáns, foi unha carpintería boa, tiña moitos obreros, e anduve colocando moito, colocaba nas obras que facían, na colocación, colocaba rodapié, escaleira, pasamanos, eu fixen algo de todo. E, bueno, tengo cousas así feitas, fixen moitos pasamanos con curvas, fixen, armacións, pasamanos, fixen moitas cousas, e fixen baldes, que é un balde da agua, que era antes, os baldes da agua, era malo de facer. Facías un fulano en Pontevedra, de Ponlas de Carballo, facías os baldes eses. Eu aprendi con ele, me vim de facer e xa os fixen eu. E hoxe non, iso non é que é moito que non fa, porque ten 3 medidas e malo facer. Faise mellor un barril ou unha tinalla co baldes. E os baldes hai tamén, hai retos, que son, esos fairos calquera, pero os de curva non o fai calquera. Hai que doblar duelas, hai que saber doblar e facelo ben, que se quedan como eu, teño 2 ou 3 feitos na casa. E temos a Feira Franca moitas veces. E pois, para a Feira Franca fago cousas, teño un muiño de regueiro feito, teño unha noria para quitar agua e sale, quita agua e bota por outro lado. Teño aparejo, teño un fuelle que ten no forrador de Campañó, que yo prestei, e ten no ir lá, vai á feira, van a con ele. E, bueno, así, medio artista, un medio artista, e nada máis. Hola, boas tardes, chamome Isidoro Dios Rodiño, son veciño de aquí de Meis, eu dediqueime á carpintería porque
A miña afición veme por un tío que tiña de carpinteiro desde pequeño, estaba ali con el taller sempre. Entón, despois, mentre isto, metime en formación profesional, e ali, pois, fixe un oficio de carpintería. E despois dai xa, aprobei unhas oposicións de carpintería e dediqueime toda a miña vida ao ensino, que estou recién xubilado. E agora, pois, voume dedicar a, bueno, teño unha gran afición a tornear a madeira, e dedicareime a facer peciñas de madeira por aí bueno, ir a algunha exposición e cousas así bueno, pois a disfrutar o que me quede. Aparte tamén colaboro coa Feira Labrega, que facemos os stands, bueno, montamos a Feira Labrega, e agora pasado retomamos a Feira Labrega, entonces a min ocurreuseme facer estes xogos tradicionais de madeira, que fixemos sobre unha dúcia deles. Este ano volveremos a facer máis. Bueno, estando ano pasado na Feira Labrega, vironme tornear e algún xa se lle ocorreu que fixese os trofeos para un torneo de fútbol de Zacande, e xa me liaron, entonces, a raíz deso, pois, bueno, agora estánme pedindo cosas constantemente para trofeos e cousas así, bueno, pois, é o que me queda para pasar o tempo. E, bueno, e con isto non teño moito máis que dicir, e agradecer ao Concello que me des este recoñecemento, moitísimas gracias por todo, e nada máis. Entrega estes dous premios, estes dous recoñecementos, Marta Giraldez, alcaldesa de Meis. Veñen ao escenario os artistas da madeira de Meis, Manuel Vázquez Avarís e Isidoro Dios Maqueira. Había que facelo de madeira, pero equivocáronse. Alcalde, aponte no medio dos dous. Por favor, temos todo, non é de madeira a pasarela, pero non vai romper, non vos preocupedes. Así, aí. Oye, Manolo, de verdade que tes 91 anos. E medio. 91 anos e medio. 92. E home, unha vez lle preguntaron a un señor de 100 anos cal é o éxito, dice, eu non discutín nunca con ninguén. Home, non será só por iso, non será. No teu caso? Eu non sei, é que estou aquí porque Dios me deixou estar, senón estaba lá. Te alimentas ben? Home, eu, a verdade, pois, tuve suerte sempre na vida porque meus irmáns máis novos que a min morreron todos. E quedei eu todo. Mira, e a máis deixaches aí un toque de semiperilla, así por debaixo do labio. Isto que? Porque vas a presentar a La Isla de las Tentaciones? Sabes por qué? Para que sepa todo o mundo, isto, eu tiño unha hedra aquí no labio, e ao afeitarme, sangrame. E teño, como tomo para sangre lixeira, botou un chorro de sangre, non son capaz de paralo. Entón, teño que andar con trapos, entón, deixei a perilla e non me sangra nada. Ah, fenomenal. Isto é unha explicación científica, donde a Sasha. Bueno, e que estás, metido en algunha liada agora mesmo tamén? Que estás facendo? A que te dedicas? Bueno, a carpintería. Fajo muñecos e fajo cousas de banquiños, macicos. Estou facendo cousas que me veñan á cabeza. Sí. Pero estás estupendo, eh? Bueno, máis ou menos. Os anos están aí. Sí. Comes ben, bebes ben. No, bebo mellor que como. Así me gusta. Con 91 anos somos libres. Bueno, e está aquí Doro. Doro, non sei se sabedes, na súa familia é o segundo artista. A primeira artista é a súa muller, que nos deu un recital hai uns meses aquí na presentación da carreira de Leo, cos monologuistas. Creo que Doro tuvo que marchar. Doro, que tal a vida de xubilado? Tamén tes bo aspecto. Moi ben. Pior que Manolo, pero tes bo aspecto. Bueno, moi ben. E xa me contaron que estás liado con todo, non? Tamén fixeches o podium da carreira de Leo. O que me pidan, a colaborar.
Pero iso de non ter que ir a traballar ten que ser unha pasada, eh? Cojonudo. Tú a ver si me dan a oportunidade de... Eu non vou cambiar, pero que me den a oportunidade de... Como aquel que dice quero ser rico para demostrar a xente que son humilde. Moi ben. Bueno, en que estás, entón? En cantidad de cousas? Pois o que me veña, o que me veña. E botas de menos a docencia? Bueno, un pouquiño, pero xa me estou acostumbrando a boa vida. E que nos dirías de Manolo? Conocedevos hai moito tempo. Creo que o levaches de un pouco de estrela invitada, non? Ali as túas clases. Si, le veño ali á escola a facer demostracións. É impresionante. É impresionante. E fliparon. É un crack. Sí. A este, eu digo que lle chaman IA. Inteligencia artesanal, non artificial. Así me gusta. Oye, un placer conocervos. Doro, felicidades. Manolo, felicidades. Cuidado a baixar. Mira Doro que listo é. Primeiro baixa él. Baixa Manolo, despois Doro detrás. Bueno, e agora outro momento importante nesta gala. Vamos tamén a premiar a excelencia dos escaparates de MEIS. Por favor, Araceli Maqueira, acompáñanos ao escenario. Como todos os anos, hai un programa, unha iniciativa, un certamen de mellores escaparates durante o tempo de Nadal. E hai unha clasificación. Terceiro mellor escaparate no concurso de decoración do Nadal, a Parafarmacia do Mosteiro. Adiante. E quedamos por aquí para unha foto despois. Como te chamas? Rosa. Rosa. Pois Rosa da Parafarmacia. Segundo posto para un habitual. Autoservicio Monse. Autoservicio Monse, que todo hai que dicilo, a 6 da tarde era o único que estaba aberto aquí en todo o Mosteiro. Non había bares abertos. E o primeiro premio é para Bar o Comercio. Bar o Comercio. Xirade para lá para a foto, xirade para lá. O dono do Bar o Comercio chámase? Serafín. Serafín. E en que consistiu o teu escaparate? Sinxelo e intentar facerlo o mellor posible. Pois saiu ben, saiu ben. E agora, ponte aquí no medio, escoltado por Monse e por Rosa. Monse, medalla de plata, Rosa, medalla de bronce. Por favor, Araceli. Este é o podium do concurso de decoración de escaparates do Nadal MEIS 25-26. Moitas gracias. Merchi Silve e Miguel Caldas.
saber tu nombre, debes sentir un la. Noche de jundia, bailando piel con piel, tequila y rumba, amenizando ese cóctel, debes sentir la. Amo cuando me dices señorita, quisiera pretender que me hipnotizas, pero te ves en tu la, que me hace vibrar, huyo, corro y vuelo, no resiste el vuelo hacia ti. Señorita, quisiera consumir esta sonrisa, pero te ves en tu la, surge algo real, huyo, corro y vuelo, no resiste el vuelo hacia ti. Sabemos que se desenvelando, eras mi amigo y ahora que la, me gustas, ¿qué voy a hacer? Me derrito cuando beso tu piel, no respiro, quiero volverte a ver. Cuando me dices señorita, quisiera pretender que me hipnotizas, pero te ves en tu la, y me hace vibrar, huyo, corro y vuelo, no resisto. Cuando me dices señorita, quisiera consumir esa sonrisa, pero te ves en tu la, surge algo real, huyo, corro y vuelo, no resisto el vuelo hacia ti. Tú quien me siempre busqué, sabes quién que no te fallaré, eres tú con que siempre amaré, no te fallaré, no te fallaré. Señorita, quisiera consumir esa sonrisa, pero sé que la, surge algo real, huyo, corro y vuelo, no resiste el vuelo hacia ti. A banda de Bertula e a voces de Neche Quine e Miguel Caldas. Podedes levar cada unha a vosa así. Nada. É que só tiñamos de presuposto para este ano 2 millóns de euros e non trouxemos xente para recuperar o atrezo. Efectivamente, cantaron o que pon aquí. Efectivamente, está escrito a bolígrafo. Vaya pedazo de artistas. E falando de artistas, o seguinte recoñecemento é para unha das entidades máis emblemáticas de Meis ao longo de toda a historia. O ano pasado fixeron 30 anos de vida, son os compoñentes da Coral Xuntanza de Meis. Pico é un canteiro xeitoso, pica canteiro, pica, pica na pedra miúda. Boas noites. A raíz dun festival que organizamos de coros no Concello de Meis, xa que naquel entonces éramos 7 coros religiosos no Concello de Meis, fixemos un festival na Capela do Mosteiro e despois convocarnos e fixemos unhas reunións para saber darlle unha continuidade a isto. Entonces acordamos montar e facer unha coral formada polos integrantes que quixeran vir de todos os coros do Concello. Actualmente non están solamente xente do Concello, sino que hai moita máis xente. Bueno, a todo isto, tiña que empezar dicindo que eu son Manolo Arosa, máis conocido por Manolo de Ricucho, son o presidente, teño o honor de ser o presidente fundador desta coral. Pois alá polo ano 95, como decía, despois dun festival de coros organizado por nós, pois viñeron todos os coros que formaban os coros de Meis e formamos unha coral. Empezamos sendo alrededor de 70 membros nos primeiros ensaios.
Pouquinho a pouco a xente foise dando de baixa, cansando, viñeron uns, marcharon outros. Entonces empezamos esta coral, empezamos con unha directora que se chama Merche Tilbe. Ela botou, creo que 2 anos con nós. Despois veu outro director que le chaman Emilio Abad, que botou 10 anos. E xa por último collemos a actual directora, que é Monse Arosa, que é a miña filla. Entonces levamos con isto, con Monse, levamos desde o ano 2007. O sea, xa levamos 19 anos, nunha palabra. Ben, esta coral, decimos que é unha coral viaxeira, porque viaxamos a todos os puntos de Galicia habidos e por haber. A parte de Galicia, pois, fomos moitísimo a Asturias, fomos a Portugal, fomos a Cataluña, fomos a rexión de Levante, fomos a Canarias, Andalucía, e agora tamén fixemos unha viaxe moi bonita, que recordamos que foi a Bos Aires, no ano 2004. Ali, pois, foi máis que un concerto, foi un encontro cos nosos familiares que foi moi, pero moi emotivo. Levábamos 2 concertos contratados, entre comillas, porque non se cobra nada. Levábamos 2 concertos apalabrados e ao final chegamos a facer 5 concertos. Pero o que máis me emocionou a min foi o regreso, cando viñamos para cá de volta, que foron o grupo de gaitas galego que había ali, que foi o que nos invitou, os fillos de Arentei, a sociedade de Viñamarín Peroxana, viñeron co seu grupo de gaitas a despedirnos ao aeroporto, eles tocando por un lado e polo outro, e nós camiñando, e toda a xente aplaudíndonos, aquilo, creo que choraron hasta as pedras. Eu emocionome en este mesmo momento ao recordalo. Bueno, despois temos proxectos en cantidad deles. Precisamente neste ano pensamos ir celebrar o Día das Letras Galegas a As Palmas de Gran Canaria. Estuvemos o ano pasado en Lanzarote, este ano vamos ás Palmas de Gran Canaria. Hola, eu son Raquel, formo parte da directiva da Coral de Meis, e nada, queremos agradecer ao Concello o reconocimiento, sobre todo por estes 30 anos que estamos levando a Coral por aí adiante, e nada, super agradecidos. Queremos, sobre todo, recordar todas aquelas persoas que xa non están entre nós, que se recordan todos os días, ou polo menos en todos os ensaios, e nada, que moitísimas gracias, e po que faga falta, aquí seguimos. Entrega este agasallo a Araceli Maquieira, concelleira, recólleno os compoñentes, voceiros, voceiras da Coral Xuntanza de Meis. Estamos na temporada 31 da Coral Xuntanza de Meis. Este é o agasallo do Concello por ese aniversario e tamén pola traxectoria, por difundir a cultura, por levar o nome de Meis por tantos lugares, por Latinoamérica, por toda España, por Europa. E agora que vos vades a Illas Canarias. Sí, as Palmas de Gran Canaria, a Casa Galicia. O Día das Letras Galegas. Sí, o día 17 de maio. Pois mira que iso de raro, o sea, a xente vai a Canarias no inverno, que isto debería ser posto xa polos Sergas. Pero nós con tal de levar o Concello de Meis, vamos o día que sea, a época do ano que sea. E ademais vai ser un día maravilloso. E máis proxectos durante este ano? En principio temos xa varias actuacións concertadas en Cariño, en Portugal, en Luogo, bueno. Luou, Concello de Teo? Sí. Conozco Luou. Podes dicilo así, Luou. Luou por Luou. Sí, de momento. E bueno, despois temos a festa de Pascua de Paradela,
temos San Benito aquí no Mosteiro, e de momento chega ben. Estades liados, estades liados. Sodes autónomos, non? Sí. E cantos sodes agora na coral? 45. 45. Pois a seguir así, que estades moi xóvenes todos. Moitas felicidades. Isto xa o fixo Sergio Ramos unha vez coa Copa do Rei. Pode o facer calquera. Non pasa nada porque, aínda que non son de madeira, non o fixeron nin o Escalabello nin de oro, pero son de calidade. Bueno, e quédanos un premio para o mellor futbolista de todos os tempos do Concello de Meis, para Ricardo. Hola, buenas, son Ricardo Fernández, veciño voso aquí de Meis. E nada, pois eu empecé un poquinho no mundo do fútbol aquí en España, pois cando vimos de Bélgica, pois nos juveniles aquí do Mosteiro, estivéramos aquí nos juveniles. Despois, no último ano de juvenil, pois deixei e paseime ao fútbol sala, estuve xogando 2 anos en División de Honor de fútbol sala, que van sendo, bueno, como se fora a primeira división de fútbol. E despois volvimos ao fútbol outra vez, fiche no Estradense, estuve na Estrada, despois da Estrada Céltiga, de Céltiga volvín ao Mosteiro cando foi da etapa de que estuveramos aquí en terceira división e máis en preferente, estuveramos aquí 2 anos, despois daqui, pois, bueno, xa pasamos ao Pontevedra, que foi o equipo así un pouco con máis nome no que estuve, e despois de Pontevedra pois xa foi Arosa, e despois do Arosa estuve aí uns anos, marchei pa Endesa as Pontes, e despois xa dali para o Viveiro, e despois xa foi para cando vim hacia aquí outra vez, estuve no Club Deportivo Grove, tamén en terceira, e nada, aí acabou un poquinho a miña trayectoria de fútbol, non? Despois xa empecé en Ribadumia, que me chamaran para facer as labores de tanto de xogador como entrenador, que foi aí onde empecé un poquinho a miña labor, o meu traballo de entrenador, poñendo en segunda regional. Fomos capaces de subir hasta preferente, manter en preferente, e despois de aí xa, bueno, xa empecé facendo a miña carreira solo de entrenador, dai pasamos ao Arosa, despois do Arosa pasamos a Porto Novo, bueno, Zacande, Villalonga, e agora, pois, bueno, aquí estamos outra vez na casa, en Zacande, e nada, ese é un poquinho a miña trayectoria tanto de xogador como de entrenador. E nada, dar as gracias á alcaldesa e a todo o seu equipo de traballo por pensar en min para este galardón, moi agradecido, e nada, gracias por este premio, e un abrazo para todos. Moitas gracias. Entrega este premio Martín Casais, membro da Corporación Municipal, recolleo Ricardo Fernández Mascato. Das mellores zurdas que deu o fútbol galego. Hoxe danlle un premio a unha trayectoria maravillosa de Ricardo e voulle botar unha bronca, porque para min Ricardo tiña que ser durante 10-12 temporadas futbolista profesional. Non se dou caso, non chegamos. Pero a zurda del comparado con infinidade de futbolistas que tedes agora mesmo na memoria, a zurda del era un prodixio, era para alcanzar a internacionalidade. Bueno, se non foi, é que non o merecín tampouco. Eu creo que coincidiron moitas cousas. Bueno, como che vai a vida? Ben, non me podo queixar, a verdade que ben, ahora aquí na casa, no Zacande, disfrutando da labor de entrenador, que, bueno, xa sabes que non nada que ver co de xogar, pero tamén se disfruta, e tamén... Xogará ben o fútbol o Zacande? Intentámoslo. A veces sí, a veces costa máis, pero inténtase.
E estás recitando ofertas? No, estou tranquilo aquí na casiña, síntome querido na casa e bueno, un poquinho este premio tamén, pois, agradecese cando ven de parte da túa xente coa que convives día a día, pois a verdade que chega dentro e con eso me quedo. Hoxe díxome un antigo compañeiro del, amigo común de ambos, etapa en Desas Pontes, salíamos a muerte porque salíamos contentos. Ricardo era la alegría del vestuario. Foi unha boa etapa, pasámoslo ben. Sí, a verdade que non teño queixa, podo decir que na maioría, ou en todos os equipos nos que estuven, a verdade que conocí xente maravillosa, trataronme ben en todos os sitios onde estuven, e ao final é un pouco que chequea do fútbol. A xente que vas conocendo, bueno, son ao final amistades que che quedan para toda a vida e contento de todo o que puden conseguir a nivel amistad. Un placer e forza Zacande. Moitas gracias. Gracias, Ricardo. Gracias, Martín. O punto final vai no poñer Marta Giraldez, alcaldesa de Meis. Despois, a última actuación da Bertula, a banda que nos acompaña en todas as edicións da gala de Meisinos e Meisinas. Moi boa noite a todos e a todas. Despois de un inverno duro, a verdade é que con moitos problemas, nestes momentos de guerras que non levan a nada, só a destrucción e a miseria, pois chega unha noite como hoxe, unha noite na que este auditorio está a rebosar, unha noite na que sentimos a flor de pel o orgullo de ser de Meis, o orgullo do noso, o orgullo da nosa xente, das nosas asociacións, dunha trayectoria de vida. Eso é o bonito desta gala. En definitiva, facer este concello un pouquiño máis grande é o que estamos recoñecendo. Esta xente que leva o nombre de Meis, alá donde vai, na súa trayectoria personal, profesional, e para nós é un orgullo estar aquí ano tras ano, en esta edición que xa van unhas cantas, e ver que a xente sigue apostando por este evento. Quero acordarme hoxe con moito cariño daquelas persoas que foron meisinos e meisinas do ano e que xa non están. O ano pasado recoñecemos a ausencia do noso querido Paco Outeda, e este ano deixounos outra persoa que tamén foi meisino do ano dentro dunha asociación, a Asociación Ruta Rumba, que organiza a Feira Anual do Cabalo, e é Santi Abalo Cuco, ao cual lle pido un aplauso que nos deixou fai apenas 2 meses. Pero tamén me quero acordar daqueles meisinos e meisinas que xa foron de edicións pasadas e que ano tras ano están aquí entre o público. Este ano non poden estar polos motivos que sexa, de saúde, polo que sexa. E tamén me quero acordar, e vamos a dar tamén un aplauso porque hai varios. Carmela, moitas gracias pola túa dedicación, por aportar do teu lugar orixen á cultura do noso concello, e o que te queren esos rapaces e rapazas que son homes e mulleres que están por aí, eso di moito da túa trayectoria. Familia Díaz e Buceta, que decir que cada ano tras ano fago unha chamada e ano tras ano recibo a mesma contestación. Sí, podemos usar a vosa casa, sí, podemos usar a vosa finca, Rafa, cando é a Feira Anual do Cabalo, sí, e todas son facilidades, sentimos a súa casa como se fose nosa. Arancha, que pena que non se apoie o comercio local. Eu a verdade é que era clienta da tienda de Arancha e o Galla, tuveramos unha tienda como ela aquí no Concello de Meis. Ese material que nos doaches está parte a bo recaudo e outra parte estuvo e está sendo moi ben utilizado, así que moitísimas gracias pola túa generosidade. Doro e o Escarabello. Doro é unha persoa que eu quero especialmente porque quería seu pai, e o Escarabello é unha persoa que a verdade é que me sorprende a súa vitalidade. Me sorprende a súa implicación, me sorprende que cada vez que se lle chama, bueno, pois hai un par de anos que fixemos unha festa na Casa de Parga, aí estuvo o Escarabello apoiando o Concello de Meis, e a súa vitalidade e a súa positividade é verdade que nos chama a atención. E ano tras ano tamén o demostra na Festa dos Maiores, que sempre ven e me dice, botamos un baile, pois o botaremos outra vez o vindeiro ano. E Doro, a verdade que é unha maravilla o teu traballo, ese podium da carreira de Leo e esos trofeos de interparroquial, creo que xeraches un antes e un despois no mundo dos trofeos do Concello de Meis. A Coral Xuntanza de Meis, pois a verdade é que sempre están cando se lles pide que estén, como decía agora a presidenta, en cada evento do Concello, sempre tratando de axudar, sempre levando o nombre de Meis adiante, e incluso permitiron que un día cantara con eles e con elas.
E a cousa non saiu tan mal. Moitísimas gracias, como sempre, porque a verdade que dá gusto vervos que sodes amigos e amigas, como disfrutades do que facedes. Ricardo, que decir de ti? Pois que foches, eres un referente para moitos rapaces deste concello e de outros. Eres unha persoa, algo a seguir, o sea, é un hito a seguir e todos queren ter unha carreira como mínimo como a que tivo Ricardo. Así que moitísimas gracias polo teu traballo e gracias por seguir aí apostando tamén por este concello, como dixeches que estabas ben aquí en Meis. E Miriam, que me quedaches atrás, gracias, como decía Terio, neste mundo que todo é polas redes sociales, que todos son TikToks, que todos son vídeos, que todo Instagram, hai unha rapaza de Meis, natural de Meis, que aposta por escribir e que aposta pola cultura. Así que moitísimas gracias, moitos éxitos. Pero para ser meisino e meisina do ano, non fai falta ser de Meis. Non fai falta nacer en Meis, nin vivir aquí. Eso é o ideal, e se estás empadronado, moitísimo máis. Pero ser meisino e meisina de Meis supón querer a este concello, implicarse nas súas causas, facer as causas de Meis como propias. E eu creo que temos aquí un vídeo que demostra que hai algún meisino por aí que, ainda que non é de Meis, sí que merece ser recoñecido. Dentro o vídeo. Que ano tan completo, o 2016. De que vos queixades? Eurocopa, Xogos Olímpicos e despois a Volta a España. E despois este ano é unha carreira virtual, por iso estou co Xabarín, porque somos un equipo que imos sumar kilómetros de accesibilidade. Bueno, sí, o ciclismo é a miña paixón, sempre... A paixón, eres un cra, encanto a transmitir todos os coñecementos dos ciclistas e todo o que envolve ese mundo. Que tal? Moi boas tardes a todos e a todas, xente encantadora de Meis, meisinos, meisinas, benvidos, benvidas á terceira edición da gala máis singular que hai nos 313 concellos de Galicia. Alcaldesa, membros da Corporación Municipal, benvidos, benvidas a gala, a segunda gala de meisinos e meisinas, a esta manifestación cultural que tamén é un recoñecemento, un exercicio a memoria, un aplauso aos valores, unha demostración de poderío, de vida, de terra. Un legado en canto a enfermedades raras que necesitan de investigación y ese legado es seguido por la súa familia para apoyar a todos aqueles nenos e nenas que necesiten y sobre todo para recaudar fondos. Estaba esperando como el que busca encontrando, como el invierno al verano, como el que nunca ha olvidado. Pois vamos inaugurar hoxe unha nova, pois unha parte de meisinos, que estes meisinos adoptivos aos que queremos, aos que se implican, e este home que vedes aquí, pois este ano apoiou a carreira, este ano sempre, desde a primeira edición, a carreira de Leo, pero concretamente o día da carreira, cando eu cheguei aquí ás 7:30 da mañán, aquí estaba este home, como unha persoa máis deste concello, traballando e dunha forma totalmente altruista. Así que, meisino adoptivo do ano, Terio Carrera. Moitas grazas, alcaldesa, Corporación Municipal, veciños e veciñas de Meis, non é para tanto. Eu só estou na vida para pasalo ben e vou facer 58 anos, levo 58 anos pasando moi ben. Trato de non molestar, son un privilexiado da vida, a vida ten sido saudable, agradable comigo, veño moi cedo aos eventos porque non teño casa. E porque conforme avanzas cos anos hai que estar antes para reter os detalles. É un honor, falo desta gala de meisinos e meisinas cos meus compañeiros e compañeras desde hai moito tempo. Este luns, por exemplo, voulles falar de quen é o Escarabello, ese persoeiro tan particular e pintoresco que conocí no día de hoxe. Hai historias maravillosas en Meis, sodes un concello pequeno pero ben habido e sobre todo tedes cultura, deporte, arte, que son os sinais de identidade de calquera comunidade. Moitas felicidades, o meu é simplemente molestar o menos posible. Moitas gracias.
Estes son os componentes da Asociación Cultural Abertula, con Manuel Muñoz. Ademais, os agradecementos a Merche Tivo e Miguel Caldas. O son de iluminación de Pablo Etani. No backstage estivo Laura Maqueira, que deixou por unhas horas o Erasmus no Porto. Algún día recibirá un premio de arquitectura como Meisina do ano. Ata aquí esta sexta edición da Gala Meisinos Meisinas. Por favor, todos os galardonados, os premiados que se veñan ao escenario, facemos unha foto de familia cos membros da Corporación Municipal. Que todo vaya ben, vai facer sol nos próximos 14 anos. Un placer, moitas gracias, moi agradecido. Quero vos.